Un ano máis, a Clínica Dental Rebeca Ozores e a Asociación Boirense de Empresas volverán a poñer en marcha a campaña solidaria Doa un Sorriso. Desenvolverase do 2 ao 13 de decembro e terá como a principal finalidade recoller a maior cantidade posible de alimentos non perecedoiros, produtos de hixiene e doazóns económicas destinadas a familias do municipio en situación de vulnerabilidade. Comeza hoxe hasta o día 13 de decembro. Como sabedes, trátase de involucrar a cidadanía para que aporten determinados alimentos. Despois os explicarán un pouco desde Cáritas e Cruz Vermella que alimentos e que produtos se piden este ano, que son máis necesarios para distribuir entre as familias. O que pretendemos é recoller os alimentos básicos para axudar a estas familias un pouquiño máis vulnerables e repartilos entre eles. Dende Cáritas e Cruz Vermella agradeceron unha vez máis a campaña que permitirá poder axudar a aquelas familias do municipio que máis o precisan. Traballamos en equipo co Concello de Servicios Sociales e esas familias todas que temos na bolsa de necesitados, pois entre todos intentamos chegar, e gracias ás iniciativas privadas como Doa un Sorriso e Rebeca Ozores, que xa se está mantendo no tempo e continuando, vai facer que un pobo como Boiro, que é moi solidario e sempre arrima o ombro, e máis nestas fechas, pois este aí ano tras ano. E nos o que demandamos este ano, aparte de que todo é benvido, por suposto, que nos aí, unha vez estamos nos supermercados ca recollida, todo para nós é todo de agradecer. Pero si nos basaremos un pouquiño este ano no tema dos desayunos, porque andamos un pouco escasos en canto ao tema de leite, galletas e cacao, que penso que agora mesmo é do que máis nos sentimos moi necesitados. Entón, basaremos un pouco a campaña neste tema. A campaña, na que colabora tamén o Concello, incorporanse este ano como a novidade huchas solidarias, que estarán instaladas nos negocios que o desexen para facilitar doazóns económicas destinadas á compra de produtos de primeira necesidade, ademais dos tradicionais cubos de recollida. O sábado, día 13 de decembro, realizarase tamén unha gran recollida de alimentos nos propios supermercados da localidade, na que colaborarán voluntariado de Cáritas e Cruz Vermella, ademais da propia organización.